Ben, pois estamos aquí nun lugar moi especial, estamos con Manuel Miranda. Manuel Miranda é un dos grandes activistas a favor do patrimonio cultural galego no norte de Lugo, na provincia de Lugo, e nos vai enseñar un lugar moi especial e moi importante. Manolo, bons días. Hola. Bons días. Donde estamos? Estamos na Fonsagrada e estamos no Castro de Castañoso. No Castro de Castañoso. Sí. Isto queda un castro que durante moito tempo non se puido acceder a él. Sí, din un guía que tuvemos nós para dar chegado aquí, decía que facía 40 anos que non se entraba aquí. Isto rozaron hora, rozaron entre a Xunta e o Concello, pero facía 40 anos que non se entraba aquí. Eu, concretamente, fai máis de 20 anos que intento chegar a este castro e foi imposible, absolutamente imposible, hasta que o rozaron. E por que querías chegar a este castro? Vamos a ver, fai xa anos se publicou un libro sobre a comarca da Fonsagrada, un libro que escribiu un par de curas, e falaban de que había a posibilidade de que houvese unha sauna castrexa. E, bueno, queríamos chegar para ver se era real a sauna, Sí. e en que estado se atopaba, porque o estado en que dicían que se atopaba era moi bon. E, bueno, Sí. dimos chegado. Pois vamos, e nos la podes enseñar entonces? Sí, vamos. Vamos alá. Carallo. Que carallo. Bueno, isto que se ve aquí non é a sauna exactamente, é unha corripa onde se... Que eran as corripas? Para guardar os ourizos das castañas. As castañas soltábanse e guardábanse aquí uns meses, para despois ir collendo ao largo do inverno. Así que a xente construiu deste lado para aquí, aproveitando mellor incluso a propia pedra da Sí. sauna, foi construindo unha corripa aquí. Claro, aproveitando parte da sauna e incluso seguro que as pedras que están aquí formaron parte da sauna. Pero hai unha parte da sauna que é espectacular que queda aí. Sí, sí. Vamos a verla. O que é a sauna queda aí enfrente agora. Pois vamos a verla. Bueno, aquí, entonces esto sí que ten toda a pinta de ser algo bastante diferente a esto, Sí, ¿no? sí, non ten nada que ver, a pedra é distinta, a forma de colocación da pedra é completamente distinta, non ten absolutamente nada que ver. Isto sería o forno, O forno era o que estaba ao fondo da sauna, Sí, non? o que estaba ao fondo da sauna, ca súa bóveda, falsa bóveda, despois aquí debía ser o que unía o forno ca sala. A sala ten unha falsa cúpula, que se ve moi ben. Sí, é espectacular porque é importante que nos fixadevos aquí, isto é digamos un muro feito para unha curripa na que non é demasiado importante o muro, é dicir, non está moi preocupado porque este, digamos, pechado por o tema de humidades e de paso así, e fixadevos en cambio o ben que está o muro feito aquí. E o sorprendente desto é que polo menos non sabemos que datación ten, pero polo menos aguantou 2000 anos en pé. Sí. E, Manolo, entonces isto debe ser en Galicia, debe ser das que están... Polas noticias que temos nós, bueno, en Galicia hai moi poucas, 3, 4, máis ou menos, e en Asturias hai creo que 5 ou 6, e que conserve tanta cúpula e a bóveda debe ser a única. Claro, estamos falando dun monumento que é extrañísimo, rarísimo no mundo castreso. Sabemos que era, quero dicir, que era parte da súa cultura, pero nos chegaron moi poucos exemplos, e o que temos aquí é o exemplo que chegou ata nós mellor conservado. Bueno, isto é espectacular. Isto é espectacular. O sea que isto, digamos, era un pouco a sala que estaba ao lado do forno. Claro, esa sala do... Que isto, como lle chamaban ese tipo de bóvedas? Falsa bóveda? Sí. Era unha falsa bóveda porque, quero dicir, non está feita como as bóvedas tradicionais, sino simplemente pola superposición de historias. Pero aquí hai un problema que é que, polo que estamos vendo aquí, isto se está mantendo nun equilibrio. Sí, está con unha pedra, se se move esa pedra que hai, cai todo. É dicir, se se move esa pedra que está aquí, un monumento valiosísimo da nosa cultura se vai ao tacho, se cae directamente, cando podemos salvalo. Así que o ideal sería que isto se protexese canto antes, non? Claro, evidentemente. Pois desde aquí facemos un chamamento á Dirección Xeral de Patrimonio para que lle fan un pouco de caso a isto, míreno ben e se tome medidas, porque quero dicir, polo que se pode ver, creo que está bastante evidente o que é. Nos, quero dicir, non somos técnicos, pero é como distinguir, digamos, unha estatua. Sabes o que é unha estatua e sabes o que é unha pedra. Pois isto é unha cousa bastante parecida. Que se veña a mirar, que se tome en serio
e que se manteña, se preserve este xacemento, non? Sí. Bueno, hai que dicir tamén que isto non está nada excavado, que isto é tal como está. Aquí se fai unha excavación había que ver o que aparece.